O razonamento que fan vostedes, cal é? Vou explicar eu sinxelamente. É que o problema era que, como había crise económica, pois a solución cal foi? Facer un hospital máis caro. Isto é o que se deduce de todas as comparecencias desa comisión de investigación. Como lle expliquei un día, expliquei vostede aos cidadáns que condonar a débeda de Galicia é malo para Galicia. Pero, bueno, nesa cuestión está vostede nesa línea e, por tanto, eu a respeto. En relación co propio Hospital de Vigo tamén, encargaron un informe a unha consultora que lles cobrou 20.000 euros. 1.000 euros por folla. Cando un bloquea comparecencias, cando un bloquea acceso á información, o que está é bloqueando unha comisión de investigación. E o mellor o señor Alberto Núñez Feijóo prefiere comparecer nas comisións de investigación múltiples que hai en Madrid. Pero aquí non quixo vir. E non quixo vir porque o protexeron vostedes. E cando o protexen vostedes é porque consideran que o poden manchar e están indicando quen é o culpable. Non, faga o que ten que facer aquí, este á altura das circunstancias e participe e fortalezca esta democracia e non considere as institucións como se foran o seu salón da súa casa. E que sabe o que dixeron algúns inxentes responsables daquela época? Voullelo ler. O responsable de recursos económicos do Sergas do momento dixo que non entendemos de onde sae iso en relación co informe do Consello de Contas. Ou a exconselleira de Facenda, Marta Fernández Currás, decía que eses informes non decían verdade. Todas esas cuestións son o plantexamento da negación e o señalamento da culpabilidade dun Partido Popular que está manipulando esa comisión de investigación. Nós traeremos un texto legislativo para ver se vostede quere abrazarse hacia a transparencia e hacia todo o que supón fortalecemento da democracia aquí desde Galicia, pero desde Galicia para o mundo. Tamén para España, por que non? Pois esa é a proposta que nós vamos facer. Vexamos onde está vostede nese momento. Gracias.